encendido ou tes apagado? Está encendido. Non terás apagado, Vai para dar foto. A ver, mira a cara a cámara, porque estou filmando. Pero ter cinto. María, esa cámara funcionará. Eu parece moito. Esa casa era moi rica. E dalle, mira que nos está grabando este tío discutindo da tarta, Non quer salir? Non quer salir? Pois logo non grabes. Sí, graba JR. Esta é como unha boda. Entendes? Esta é como unha boda, María. Tens que mirar para o plato. Que se ve los novios. Que se ve sin. Que se ve sen. Eso, que se ve sen, que está. Enseña o teu flanco. Ya no come, Enseña nada, que o flanco se ve. Eu sei que o correo tiño moi cerca, colle unha pantalla Vai entera. para dar foto, veña, vai para dar foto. Eixe iso, vai para dar foto. Está grabando, Ritmo. Oye, un momentiño.